Fermoso, moi fermoso. Fíxenos en pensar. Para min debuxar é pensar con outra man. Eu entendo a vida mellor cando punteo nun papel. És ti? Daniel, só Daniel. Tampouco te acabas de parecer de todo. Cada que me ve como me ten guardado na súa imaginación, así que... Xa. Fáltame algo. Mellor así. Case. Case. Está ben así? A ver? Ai, non mires. Dame vergonza. Son chorradas, sin máis. A arte nunca é só un adorno. É memoria, porque garda todo aquilo que o tempo quere borrar. É denuncia, porque sinala co dedo aquilo que doe que moitos prefiren calar. E tamén un espello, porque devolve ao pobo unha imaxe de si mesmo, coas súas feridas e coa súa dignidade. Sempre esquezo que ti facías cómic. Cómic. Eu nunca lle chamaría así. Bueno, como lle chamarías entón? Non sei. Cousas. Se o asinas ti e o levamos a unha galería de arte, faríamos unha de pasta. Eu non quería pintar para salón ricos, senón para mover conciencias. O artista ten que estar ao servicio do seu pobo, porque sen pobo, que somos nós? Mira unha cousa, Daniel. Ti non quererías modernizar un pouco a tua imaxe? Que teño de malo? Ven comigo. Non se pode debuxar nun papel. Ten que ser no pelexo da xente. Agora o que se leva. E non te movas, que aliamos, Eu creo que podo facer algo en liña simple, así no teu estilo, que se leva moito tamén. En que idioma? En galego, claro. Seguro. En inglés queda increíble. E enténdencho en todo o mundo. Tanto importa. Claro que sí. A lingua é a maior creación do noso pobo. Sen ela non somos nada. Un pobo vive mentre fala a súa lingua. E un pobo que renega dela está morto. O meu lápis podía pintar a dor dun país, pero só a palabra en galego lle daba vida. Non crees que hai cousas para as que xa non serve? Se unha lingua non serve para todo, non serve para nada. E se nos renunciamos ao galego, non é o idioma o que morre, somos nós. Ten sentido. Pero que saibas que en galego son máis letras, así que respira. Sí que queda ben, sí. O que se grava na pel dura unha vida. O que se grava na lingua dura para sempre. Mira, que pensas do mundo doxe? Dá medo, non? Semella que hai problemas que sempre estiveron aí. A inmigración, os desprazados, se xa por guerra ou por miseria. Ata da súa terra. Habralle pensar que en pleno século XXI existan homes e mulleres sen dereito á vida. Son xente honrada, útil, vagando polo mundo como a proscritos. Mira, ás veces penso que poderíamos ser nós. E xa fomos.
Os galegos somos os primeiros migrantes e aprendemos a convivir con todas as razas. O racismo é un pecado, é delito. Sinto-me irmán de toda persoa oprimida. E que facemos se ata as leis ordean expulsalos? Se a legislación non imparte xustiza, daquela a lei está mal feita. Ves algunha esperanza ao futuro, entón? O futuro será de fronteiras pechadas ou de mans abertas. Eu non teño dúbida, sempre con mans abertas. Ai, Daniel, estou pensando. Ti quererías contarlle isto a xente nova por darlles algo de esperanza? Claro, pero non temos tempo para montar un acto para convocar a xente. Iso deixamo a min. Que teima ten a xente nova con andar sempre ás carreiras. Iso sí que non cambiou nada. Daniel! Así que o moderno no século XXI é facer un programa de radio. Eu que sei, Castelao, paradoxas do progreso. Imos co tema, o futuro. Entón, para progresar, temos que deixar o pasado atrás. Non, de ninguna maneira. Para dar un brinco, ás veces é necesario dar un paso atrás. Hai xente que renega da tradición porque quere chegar antes ao futuro. E o futuro non é unha carreira. Pero tampouco se tratará de volver á Idade Media, non? Non, pero é necesario coñecer o camiño andado para que o movimento non se converta nun círculo, senón nunha espiral. A ver, ti deixaches escritas unha chea de críticas sobre a sociedade industrial. Xuraría que as tiña por aquí. Non podes defender unha cousa e todo o contrario. Como se come eso? Progreso non é unha palabra baleira. Hai que poñela no seu contexto. Pódome estender? Dalle, os podcast non teñen límite de tempo. As máquinas que foron inventadas para aliviar o home acabaron volvéndose contra el. O que parecía redención acabou converténdose en inimigo do home. As rexións industriais, por exemplo, son necesarias, como as tripas que levamos dentro, útiles, mais noxentas. Que saibas que isto que acabas de facerme é un zasca en toda regra. Que é un zasca? Xa, é unha cousa que doe moito no orgullo. Bueno, entón a miña pregunta para un home do século XX... 19, vete que non o pareza. Vale, a miña pregunta. Cal é a chave do noso futuro como pobo? Vendo o mundo tal e como vexo, teño cada vez máis claro. O futuro é a diversidade. Hai quen pensa que falar linguas diferentes é un castigo divino. Eu digo o contrario. Esa variedade é riqueza. A diversidade cultural e lingüística é a que nos fai avanzar, creando culturas diferenciadas e unha sociedade cada vez mellor, aínda que iso mesmo nos leve a conflictos e dificultades. Que cousas. Ves? Exacto. Cousas. Que te apetece facer agora? Hai tantas cousas que me gustaría enseñarche. Podemos ir a un concerto ou a unha foliada. Vanche encantar. Estaría ben, pero teño que partir. Xa vin da abondo. Pero vas voltar. Por suposto. Seguro. Pero non te esquezas, Tranquila. Levo un recordo na pel. Daniel, seguro que tens que marchar. E non é que che dá vergonza que che vexa bailar. Neniña, chamábame meu bailador. Iso foi un zasca, Foi. Ata pronto, Castelao.